useches a camiseta a propósito. Bueno, imos aló. Ben, bos días a todos e a todas. Paso a dar conta do tratado na Xunta de Goberno celebrada a día de hoxe, como todos os venres. Tedes no vosso resumen. No punto 1 é unha licencia para... Bueno, nos primeiros 6 puntos son licenzas de obra sin maior asunto especial nelas. No punto 7 é unha proposta miña propoñendo aprobar as instruccións sobre asistencia, representación e defensa xurídica do persoal municipal. Isto recolle e organiza o dereito á asistencia xurídica por parte do Concello na que haxa algún funcionario implicado como consecuencia do exercicio lexítimo da súa labor. Nese sentido, cúbrense os gastos de defensa xurídica por parte da asesoría xurídica, tanto co persoal propio do Concello e, no seu caso, se é preciso, con persoal de fora, sempre con tarifas axustadas ás propostas polo Colexio Oficial de Abogados. E no caso de que a sentenza resultante condena a custas da parte contraria, se recuperarán eses cartos, e no caso da que a persoa condeada, que a persoa interesada, neste caso o funcionario, fora condeado por sentencia judicial firme por comisión de delito, tería que aboar os seus propios gastos. É simplemente para organizar un pouco ese proceso, dado que asumimos agora a asesoría xurídica. Na punto 8 é unha transmisión de licencia de taxi sin maior novedade. Do punto 9 ao 65, falo de memoria, aos 64 son beneficios fiscais no imposto de vehículos e outros elementos. No 65 son exencións de taxa de auga e de lixo. O punto 66 rexeitamos un recurso de reposición interposto contra un acordo da Xunta de Goberno que denegaba a bonificación do IBE por familia numerosa, neste caso porque non cumple os requisitos como que o suxeito pasivo ostente a condición de titular de familia numerosa, que residan habitualmente todos os membros da familia no inmueble e que estén empadroados no mesmo. Non cumple estes requisitos, co cal se rexeita o seu recurso. No punto 67 concedemos a exención do imposto de vehículos de tracción mecánica á universidade, porque así está recollido na lei. No número 68 damos de baixa unha serie de vehículos, casi todos da Policía Local, como consecuencia da adquisición desos novos vehículos que xa presentamos no seu momento. No punto 69 tamén damos de baixa unha carpa e máis un escenario que tiña a Concellería de Relacións Veciñais de hai bastantes anos polo seu estado de deterioro, que xa non está en condicións para usarse. No punto 70 damos conta da asignatura do convenio de colaboración entre o Concello de Santiago e a Universidade de Santiago para o acontecimento do campo de fútbol do Campus Vida, no que a Universidade se compromete a aportar 50.000 euros e o Concello compromete 200.000. Toda a obra e a adecuación e a tramitación faira, neste caso, a Universidade de Santiago, e compartimos logo o uso, horario e instalacións deportivas. No apartado de urxencias, no punto 1, aprobamos a convocatoria do 10º Premio Internacional Compostela para álbumes ilustrados. Este premio está dotado con 9.000 euros
en concepto de adianto de dereitos de autor, dos que a conta de Concello de Santiago van 8.000 e a conta de Calandraca Editora, que é a editorial colaboradora neste premio, 1.000 euros. A convocatoria apróbase agora, o fallo do xurado será no mes de xuño e a presentación da obra galardonada e a entrega do premio será no mes de novembro. Esta obra publicará a Calandraca nas 5 linguas oficiais peninsulares, así como co inglés. A urxencia número 2, aprobamos a adhesión do Concello de Santiago de Compostela ao programa Platea, que promove o Ministerio de Educación, Cultura e Deporte a través do Instituto Nacional de Artes Escénicas e da Música, na que, digamos que, collemos unha opción preferencial para programar actuacións que veñan a través desa entidade e adherimos tanto o Teatro Principal como o Auditorio de Galicia a ese programa Platea. Urxencia número 3 é a solicitude da Deputación Provincial da Coruña dunha subvención para a contratación dun técnico de xestión cultural, en o que pedimos o máximo subvencionable, que son 15.000 euros, e o custo total, no caso de recibir esa subvención, o custo total para o Concello, subvención incluída, sería de 38.695,68 euros. Na urxencia número 4, declaramos o servicio de servizos e contratación como prioritario a efectos de poder cubrir baixas laborais que se produzan no decurso da actividade. Sabedes que desde a Lei Montoro a posibilidade de contratar e cubrir baixas está tremendamente restringida. Realmente é un aforcamento día a día da capacidade de xestión dun concello e unha das posibilidades que abre esa lei para poder contratar persoal en determinados casos é a declaración dese servicio como prioritario. E é iso que estamos facendo. Urxencia número 5 é devolver a fianza de 2.000 euros que puxo a empresa que instalou a pista de xeo na Alameda. A urxencia número 6, iniciamos o expediente de licitación do Servicio de Operación e Mantemento da Infraestructura de Servidores do Concello de Santiago de Compostela por 93.990,62 euros IBE a parte. O IBE ascende a 19.738,03 e o contrato sería para 2017, 2018 e 2019. A urxencia número 7 é a devolución do aval bancario para o proxecto de urbanización do ámbito da ordenanza especial OE5 Galeras Universidades, son 137.585,17 euros. Na urxencia número 8, devolvemos tamén a fianza no expediente de suministración de mobiliario destinado ao equipamento da aula e lectura do Centro Sociocultural de Fontiñas. E a urxencia número 9, amortizamos quilómetros do contrato de renting para varios vehículos do Concello, no que, por non cumplir os quilómetros que se definiron no contrato, pois a empresa de renting tennos que reintegrar 639,31 euros. E na urxencia número 10, decretamos a suspensión cautelar da execución por vía de apremio dunhas derramas no SUM 37 e SUM 38 para cumprir unha sentenza que as anulaba do ano 2015. E con isto pechamos a Xunta de Goberno. Preguntas? Para que ser técnico de gestión cultural, onde desarrollas? En cultura e festas, de apoio para cultura e festas. Como é unha licitación que desenvolve a Universidade de Santiago, non sei a que plazos están suxeitos eles, a verdade que non o sei. Nos simplemente aportamos e logo compartimos uso dese espazo. O servizo o da urxencia 4, hai xa en mente algunha contratación a través desta fórmula? Si hai actualmente unha baixa laboral médica que temos que sustituir, entón este é o primeiro paso para poderla sustituir. Pretende ser a fórmula que se utilice para poder... É a fórmula que nos permite a lei.
en algún momento, dado que anuncian en todos os lados que estamos saindo da suposta crisis, pois chegará ao punto de modificar esa lei e sacar o xugo que está afogando ahora mismo a administración municipal de todo o Estado. Das bonificacións fiscais, non sei se podería recordar un pouco cales son as bonificacións Pois supoño que hai de todo tipo, son 60 e pico bonificacións, fundamentalmente son vehículos de tracción mecánica e logo hai algunhas de agua e de recollida de residuos por razóns de necesidade social. La que se denegó, entiendo que es porque no vivían en el inmueble. O No. no cumplía ninguna de las condiciones. No quedó claro. Parte da familia vivía no inmoble, pero parte da familia nin vivía no inmoble, non estaba censada nel, e unha das condicións que ten a aplicación da bonificación é a residencia de todos os membros da familia numerosa no mesmo inmueble. Alguna cousa? Me encanta. Adiante. Quería saber cando se sabe xa cando vai comezar a obra da dársena de Xoán 23. Vale, está para cando saia un pouco de bo tempo, porque como podedes entender, en días como hoxe confiamos que a próxima semana parte vaise facer combinada limpeza e arranxo, unha vez que están os equipos aí xuntos traballando para poder coordenar e que quede todo en condicións, así que confiamos que a semana que ven, que volve a levantar o tempo, parece ser, poderemos empezar a traballar aí. Só vai afectar ao tránsito peonil, non? Como está agora, Sí, ou por vai haber máis restriccións? En principio, co que está agora debería ser suficiente, pero iremos adaptando ao que vayan atopando cando se poñan a traballar. Quería preguntarte tamén, xa que hoxe devolvedes a fianza a pista de Xeo, como quedou finalmente o expediente que se lle abrira á empresa de iluminación de Nadal? Está ainda aberto, que queda algún informe por engadir e que se tome unha decisión xurídico-administrativa ao respecto. Pero non sei se valora algún prazo, pero xa... Sí, os prazos son alongados nesta casa. Debería estar pechado ao longo deste mes. O Concello está realizando un informe relativo ao parque de bombeiros despois da reunión dos alcaldes da Mancomunidade. Está xa, creo que había un prazo dun mes, pode ser? Non sei Sí, se está avanzado, en que punto está. estamos agora mesmo xestionando unha xuntanza co xerencia do Consorcio de Bombeiros da Diputación para presentarlo. Confiamos que teremos a xuntanza a vindeira semana, pero está por confirmar, que decir, estamos nos adaptando á súa xenda tamén. Pero, bueno, o informe está prácticamente pechado, non vou dar ningún dato do mesmo hasta que yo presente as persoas que o solicitaron. Unha vez que este presentado, pois xa falaremos longo e tendido sobre ese tema. Pero sobre o estado do inmoble de Salgueiriño? Non. É unha proposta dos custos e necesidades para asumir o Concello de Santiago o Parque Comarcal de Bombeiros, que foi o que acordamos. E iso evidentemente inclúe unha avaliación de unha necesidade dun novo espazo para ubicar o cuartel, dado que o que ten actualmente queda xunta con él. A próxima semana, dixo, non? Si confirman a xuntanza, sí, pero non a teño aínda confirmada, está solicitada. Hai algunha novidade co tema de Valoriza que estaba pendiente de se experimentaba na empresa? Non teño ninguna novidade. O informe dos pasos de peóns tampouco está visto? Pois non, porque resulta que a Policía Local, aparte dos informes de policía de pasos de peóns, ten que deter a xente que ve películas no coche e fai moitísimas máis cousas. Entón, dun día para outro, é imposible que o teña. E agora teñen outro encargo, non? Pero teñen outro cargo maiores. Claro, ver cal era Averiguar que película era. Perfecto.